A finais do século XIX, Eugenio Montero Ríos elixe Lourizán para establecer a súa residencia galega e con él comeza unha época de esplendor para a parroquia. Digamos que o seu lugar de referencia, o seu lugar vital, despois de Santiago e de Madrid, é Lourizán. Montero Ríos tiña media vida metida aquí en Lourizán. Convertiu o complexo nunha auténtica quinta política porque por Lourizán, no verano, ademais de toda a familia Montero Ríos que tiñan cargos políticos en Madrid, pasaron outros notables e outros caciques galegos e tamén pasaron moitísimos políticos da política central madrileña. A playa natural, digamos, de Pontevedra era toda a zona de Placeres. Desde Mollabao hasta Praceres era todo arenal. Hubo unha época nese tempo en que unha lingua de area desde aquí, desde a punta das Monxas, con pequenas interrupcións chegaba á Alameda de Madrid. Todo eso era un areal inmenso. Na crónica da época se refírese a él como uns dos hoteles, dos hotéis máis importantes da Galicia do 1900. Realmente, o seu emprazamento, a situación dentro da ría, a ría tal como estaba entonces, con estupendos areares, pois hacía prácticamente único no que era Galicia. A parte do gran hotel, tiñamos tamén, o creou, unha casa de baños con un pequeno peirao de madeira. Era unha casa de baños en Placeres, unha das Monxas, traballaba e tiña 15 anos. E ganaba un real cada día. E viñan os tranvías, que era tranvía, viñan cargados de personal de chavalería, aos baños aquí unha das Monxas. E aquí non todo se acabou. Antes viña todo eso, toda era playa. E viña todo Pontevedra. Pero hasta viñan de Madrid xente. Viñan os tranvías en Pontevedra, viñan os de aristocracia. Veu moita xente de moita categoría. Todas as casas esas da carretera, todas lle alquilaban pisos e habitacións para vivir en as da carretera e máis por aquí arriba. Iso daba un ben de diñeiro tamén, moita xente tamén viveu disso. Montouse esa fábrica e empezou a marchar todo o mundo, de aquí non quedou nada. Non quedou nin o médico, non quedou o pintor sobrino, non quedou ninguén. Aquí quedaron os nativos, porque non tiñan a donde ir. E ainda así, moitos fuxiron tamén. Dos placeres somos nós, dos placeres somos nós. Aprende a lanza, aprende.